O sector crítico da Comunidade de Montes de Olveira denuncia a opacidade na xestión por parte da directiva que non permite aos socios ter información sobre o estado en que se atopa a entidade. Din que, ademais de non poder acceder aos libros de contas, tampouco se permite a participación a través do apartado de rogos e preguntas nas asembleas. As asambleas aquí normalmente están celebrando dunha forma un tanto irregular porque entre comuneiros aquí empezan as discusións, en fin, o que pasa, un que non sabe do que está falando, o outro que non sabe o que di, a mesa non é capaz de poñer orden. Entón, que fan? Levantan a asamblea, termínase, pero falta o tema de rogos e preguntas, que é un dos temas máis importantes, que nunca se chega a concretar. Entón, claro, cando están falando eles, non deixa que se pregunte nada, pero aquí está, no último tema, no punto 7º, rogos e preguntas. Entón, isto non se chega a celebrar. Entón, non podemos dicir nada. Levantan a sesión, nin siquiera sabemos o que escriben no libro de actas. Denuncian tamén a falla de información sobre a última tala nos terreos da comunidade, que supuxo a extracción de máis de 500 toneladas de madeira e o investimento de fondos públicos naquelas parcelas que forman parte do Parque Natural. Utilizaron cartos públicos na nosa propiedade sobre 600.000 euros. Resulta que é vergonzoso utilizar cartos públicos para cortar uns montes privados, eso non se ve en ninguna parte. O monte temos que cortar os propietarios, e nós os propietarios somos que temos que vender a madeira sin que nada interveña. Ao final encontrámonos que o medio natural non nos facilita os datos que nós queremos, con excusas de que eles non saben que no proxecto non foi contemplado a contabilización da madeira que se cortou. Ao final, nin temos madeira, invertironse un montón de cartos públicos e non temos os cuartos na cuenta que queremos ver. A pesar de ter presentado o cese voluntario tras máis de 30 anos á fronte da entidade, a directiva continúa aínda exercendo como tal. Ante esta situación, os comuneiros valoran a contratación dunha auditoría externa para saber se se cometeu algunha irregularidade. Propoñer unha auditoría externa independente para que fiscalice as contas da comunidade, que é moi importante. O que non poden estar eles é gestionando cando aquí non se dan contas. Pídeselle todo tipo de libro de contas, actas, as actas das asambleas, e aquí non hai transparencia, e iso é o que vemos. Eu creo que, no sentido dos ruegos e preguntas, a directiva, eu creo que xa o fai para que non escoitar preguntas incómodas que sean difíciles de responder.